Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspalla. Bos días, nenos e nenas. Eu son Fran. Eu, Susana. E somos os pais do vosso compañeiro Hugo. Venimos aquí para contarvos un conto. O seu título é O almorzo real. Esperamos que vos guste. A ver que vos parece. Bueno, pois o noso conto empeza no Palancio do Rei, nos cos efectos especiais. É o mencer, aínda non saiu o sol, e de súpeto, do lugar máis alonsado do castelo, do lugar máis recóndito e aillado, escoítase un extraño ruido. Que ben dormín de maravilla, e tamén descansei, que apetece-me tomar un almorzo real. Vou chamar a raíña e voullo comentar. Raíña, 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 raíña. Bos días, pichurriño. Bos días, Era raíña. ti o que chamabas? Sí, era eu. Que tal dormiches? Moi ben. Pois mira, eu dormín tan ben, que apetece-me tomar un almorzo real, que é un pouco de manteiga con un pouco de pan. Moi ben, pichurriño. Ahora mesmo lle digo ao cociñeiro. Moi ben. Cociñeiro! Cociñeiro real! Cociñeiro real! Axudades a chamar o cociñeiro real. Cociñeiro non está dormindo. Cociñeiro real! Vaya. Hola, hola, raíña. Hola, niño. Que quere? Bos días, cociñeiro. O rei acabase de levantar e ten moita fame. Quere agora mesmo un almorzo real. Xa sabes que o almorzo real sempre leva unha torrada con manteiga. É verdade. O almozo real lleva unha torrada con manteiga. Penso que pan temos. O que non temos é manteiga. Vou ter que chamar o axudante do cociñeiro real. Eso te encargado, vale? Moi ben. Axudante do cociñeiro real, axudante do cociñeiro real. Este home un pouco nugallán e dormilón. Axudádeme a chamalo. Axudante do cociñeiro real, axudante do cociñeiro real. Oi, vaya berros, quen chama? Hola, bons días. Chámote porque o rei quere un almorzo real e hai que ir a comprar manteiga. Oi, bueno, a ver a que ir. Oi, que canso estou. O ben que estaba eu. Este home tan despistado e nugallán. Estou perdendo os nervos porque o rei está esperando. Donde estará este home? Donde estará este home? Aquí estou. Por fin. Aquí traigo a marmalada. ¿Marmalada? Pero había que comprar manteiga. Era manteiga. Non te lembras que o almozo real é con manteiga? A ver que lle digo agora ao rei. A ver que lle digo. Bueno, facemos o desayuno, o almorzo, con pan e marmalada. E xa yo levo a raíña. Aquí temos a tostada con marmalada. Raíña, raíña.
xa está o almorzo. Raíña, teño aquí unha tostada con mermelada para o rei. Marmalada? Sí, Marmalada? Pero se todo o mundo sabe que o almorzo real que leva unha torrada con... ben, con manteiga. Bueno, houve un pequeno despiste. Hoxe o almorzo real será con marmelada. Ui, levarei o rei a ver que di. O conto terminou cando o rei comeu a súa tostada de marmelada e encantoulle. A partir de ese día, o almorzo real foi de pan con marmelada un día, con manteiga outro e outro o que o cociñeiro quixera. E sabedes que podemos aprender deste conto? Non, que cando na casa nos ofrezcan alguna comida que non coñezamos, que polo menos a temos que probar, porque nunca sabemos se nos vai gustar ou non se antes non a probamos. Entendedes? Sí. Pois colorín colorado, este conto... Moi ben, moito ben.